Sentido común. Sentido común para que as persoas que falan en galego teñan igualdade de dereitos. Sentido común para que calquera persoa que o desexe poida ser atendida en galego. Sentido común para que en todo caso se ofreza documentación en galego. Sentido común para ser libres de expresármonos no noso idioma. Precisamos un mínimo de 10.000 sinaturas para levar esta iniciativa ao Parlamento de Galiza. Cárgate de sentido común e asina. A Mesa pola Normalización Lingüística. Máis información en sentidocomún.amesa.gal.